Ben, o primeiro que vamos a hacer con respecto ao tema de guardar a configuración do enrutador, como ver como se guarda unha configuración do enrutador ou como se restaura, é instalar un servidor TFTP. A razón disto é que o enrutador do que dispoñemos, así como moitos outros que hai no mercado, pois a opción que ofrece para transferir a súa configuración a unha máquina da rede é mediante o protocolo TFTP, o protocolo de transferencia trivial de ficheiros. Entón instalamos o software que aparece suserido na página web do portal educativo. Primeiro ímolo descomprimir. O descomprimimos mesmamente no escritorio. Xa nos abre agora a carpeta cos ficheiros extraídos. Executamos o ficheiro de configuración setup. Este é un servidor TFTP moi lixeiro, gratuito, da empresa 3Com. Facemos clic en Next, aceptamos os termos da licencia, escollemos o cartafón onde queremos que se meta o software, este é o procedimento normal, se instala e xa está. Agora, cando se pone en marcha, se ha instalado, tenemos agora aquí en todos os programas pois unha nova icona que é o servidor de 3Com. Abrimos o produto e automáticamente, lóxicamente, a de base de Windows, o cortalumes de Windows, o cortafuegos de Windows, avisa de que esta aplicación está intentando abrir un puerto. Lóxicamente, se vai facer de servidor, en concreto vai facer de servidor TFTP e de servidor FTP, pois, lóxicamente, temos que permitirlle con privilexios de administrador desbloquear os portos. Correcto. Ben, por defecto aparecen activos tanto o servidor TFTP e o servidor FTP. O servidor FTP non o necesitamos, por lo tanto podemos desactivar simplemente premendo nese botón. Nos avisa de que vamos a desactivar o servidor FTP, aceptamos. Ben, non pasa nada. Agora únicamente está operativo o servidor TFTP. Imos comprobar se hai conexión co enrutador. Ben, temos que recordar que o enrutador, por defecto, para a configuración que ten normalmente, ten o enderezo IP 172.20.3.200, máscara /16. Por lo tanto, se queremos conectarnos ao enrutador para facer tarefas de configuración, teremos que utilizar un enderezo IP compatible. No PC desta presentación, o enderezo IP que está configurado é compatible, tanto porque o enderezo IP e a máscara indican que estamos na mesma subrede que o enrutador. Ademais, neste caso, o enrutador está facendo de porta de enlace por defecto, pero non é un requisito indispensable. Ben, comprobado eso, agora o que facemos é abrir unha liña de comandos. E para ver toda a operación vamos a intentar que aparezcan as dúas ventanas. Nos conectamos ao enrutador utilizando o comando telnet, clásico da suite de protocolos TCP/IP, da arquitectura de protocolos TCP/IP. E o formato sería telnet espazo e o enderezo IP do equipo o que nos queremos conectar mediante telnet. Por suposto, o equipo ten que soportar ese protocolo. Introducimos as credenciales de acceso. Ben, xa estamos dentro. Agora, axudados, normalmente en todos os enrutadores, se se introduce un carácter interrogación, despois intro, pois nos amosa unha listaxe dos comandos que soportan ese nivel. En concreto, temos aquí o comando dir, que nos permite visualizar pois o contido dos ficheiros que hai no enrutador, os ficheiros neste caso de configuración.
copy, que nos permitiría facer copias desos ficheiros tanto localmente como remotamente utilizando o protocolo TFTP. Ben, vamos a configurar antes de iniciar a transferencia de ficheiros o directorio onde queremos que este produto, o servidor TFTP, garde os ficheiros que se lle transfiren. Prememos no botón Setup, facemos clic na pestaña TFTP Configuration e escollemos un directorio. Casi vamos a crear un directorio, ¿no? No disco duro C, que se chame, por exemplo, configuracións. Vale, xa está. Agora o que vou facer aquí é escoller ese directorio para guardar os ficheiros que se reciben os envíos. Xa está, configurado. Vale, volvemos agora ao enrutador. Executamos a orde dir. Vemos que o enrutador distingue entre mayúsculas e minúsculas, como é clásico nos sistemas Unix ou Linux. Temos que meter dir en minúsculas. Ben, e aí temos a listaxe dos ficheiros que hai. En concreto, temos un executable que ten o sistema operativo do enrutador, e despois temos un ficheiro .cfg que ten a configuración activa actual do enrutador, e un ficheiro .back que ten a configuración de arranque do router anterior á última modificación de configuración que está guardada no ficheiro startup.cfg. Ben, vamos a utilizar a axuda do enrutador para ver cal é o formato que utiliza o comando copy para facer o seu traballo. Ben, vemos que podemos transferir ficheiros utilizando copy, file, ficheiro de orixe, ficheiro de destino. Isto permitiría facer unha copia local de ficheiros. Fagamos unha proba. Por exemplo, vou facer unha copia do ficheiro startup.back ao ficheiro demo.txt. Agora executo o comando dir e vemos que aparece un novo ficheiro que é a copia, que ten o mesmo tamaño que o original da copia. Ben, agora vamos a transferir un ficheiro, o ficheiro de configuración actual, ao servidor TFTP. Para ese traballo temos que utilizar esta versión, copy file a TFTP. O formato é o seguinte: copy file ficheiro startup.cfg ao servidor TFTP co enderezo IP 172.20.3. Como non recordo o enderezo IP, o vou a volver a mirar. .390. E o nome do ficheiro de destino vai a ser, pois o mesmo, startup.cfg. Efectivamente vemos que a transferencia ha sido exitosa e vemos que aquí efectivamente podemos observar que se ha recibido o ficheiro startup.cfg. Moi ben, aquí vemos o enderezo IP do host, neste caso o router, que enviou o ficheiro. Imos a ver na carpeta local onde se recibiu o ficheiro, onde o servidor TFTP almacena o que recibe. Aquí está o ficheiro recibido. O vamos a abrir facendo doble clic. Como non ten asociado ningún programa para visualizarlo, pois utilizamos o bloc de notas, que é compatible con este formato. Aí está. Aí temos o ficheiro de configuración recibido dende o router. Ben, por último, agora o que vou a facer é o inverso, ou ao revés. Vou facer unha copia deste ficheiro, voulle chamar demo.cfg, o abro,
voulle modificar e quitarlle estas dúas liñas de configuración, guardar, e vou subir o enrutador. Para ilo, vou de novo á liña de comandos do enrutador e agora utilizo o terceiro formato aínda non explorado, que é copiar ficheiro do servidor TFTP, en concreto demo.txt, o ficheiro tamén demo.txt. Falta un pequeno detalle que teño que indicar o enderezo IP do... aquí se me pasaba o enderezo IP do servidor TFTP 162 20 3 90. Como era demo.cfg ficheiro de destino, podemos cambiar o nome, vamos a facer a prova. File, pois demo-1.cfg. Vamos allá, aí está. Ben, hubo un problema. Ficheiro non recibido, non atopado. Aquí vemos que o servidor recibiu a solicitude, pero algo fallou. Aquí está, demo.cfg. Non atopou o ficheiro. Ben, vamos a mirar por que eso. Ben, en principio está aí, pero si vamos a ferramentas, opcións de carpeta, ver, ocultar as extensións, agora, que problema temos? Vemos que en realidade se chama demo.cfg.cfg. O problema de que Windows oculta por defecto as extensións. Correximos ese problema e executamos de novo o comando, a ver se hai sorte esta vez. Ben, agora sí podemos observar successful. Hubo éxito. Efectivamente, agora hai unha transferencia exitosa. Vamos a comprobarlo executando unha orden dir. Efectivamente, vemos que aquí está o ficheiro que hemos collido dende o PC, demo-1, e incluso podemos visualizarlo localmente. Para visualizar localmente o ficheiro, o que temos que facer agora é utilizar o comando show config file e o nome do ficheiro que queremos visualizar, demo-1.cfg, e nos amosa por pantalla o contido do ficheiro. Con eso rematamos.